A segunda edición do programa Noia Encántame terá lugar este sábado día 31 cun nutrido cartel de agrupacións musicais e corais da vila, que conta cunha gran tradición de canto. Noia Encántame o que vai a ser o día 31 de maio, durante todo o día, vai haber unha serie de coros, sobre todo vai haber dúas sedes, esta sede que é a Santa María Nova, onde estamos hoxe, que como podes comprobar, todo o mundo que ven aquí ás actividades ten unha acústica formidable, e ademais, bueno, pois é un sitio que eu creo que temos que poñer en valor, non? Isto estará pois todo cheo de sillas, buscando un aforo en torno a 120 persoas aproximadamente. Aquí serán os da mañán, os das 12:30 da mañán, e tamén o da tarde, das 6 da tarde. E remataremos no Coliseo Noela, que é outra sede, o noso teatro, que xa cumpleu pois o ano pasado esos 100 anos e que tamén pois nos gusta que a xente pois acabe ali e tendo ali as actividades culturales, non? Dará comezo ás 12:30 da mañá na igrexa de Santa María a Nova coa coral feminina do Barbanza e o grupo Abanoia. Xa pola tarde tocará a quenda o coro xuvenil Aires do Atlántico e o grupo vocal e instrumental Atlántico, que darán paso ao concerto de peche no Coliseo Noela. O día 31 de maio, como decía, ás 12:30 da mañán vai estar aquí a coral feminina Barbanza, que está aquí representada, estamos todos representados aquí os que están hoxe comigo na presentación, e o grupo Abanoia tamén, que temos aquí representado con Samuel. Ás 18:30 temos o coro xuvenil Aires do Atlántico, que tamén temos aquí a súa representante, e o grupo vocal e instrumental Atlántico. E remataremos no Coliseo Noela co grupo Amisela e o grupo Canta Paranoia, que é un grupo coral. A intención da Concellería de Cultura é seguir a impulsar este festival, nacido o pasado ano, para poder optar as subvencións da Deputación da Coruña e ampliar así a súa duración a 2 xornadas de cara á vindeira edición.